Palmeira en loita ou Palmeira non se pecha. Baixo estes lemas, centos de persoas partiron este domingo do lugar da Laguiña para reclamar a cobertura a tempo completo da baixa do médico de Palmeira. A manifestación percorreu ao longo da AC305, a principal vía da localidade, polo que moitos condutores tiveron que ser desviados por estradas secundarias. A movilización rematou as portas do Centro de Saúde, onde tivo lugar a lectura dun manifesto a cargo da plataforma veciñal convocante da movilización. O pobo de Palmeira leva máis de 2 meses reivindicando con accións as protestas a actual situación que nos acontece e vendo que neste momento vólvese insostible, lévanos a convocar esta manifestación. No noso centro de saúde infórmanos que do día 15 ao día 31 de agosto os días de atención médica presencial serán soamente 3, que os saibades, para poñervos enfermos. Sempre que as condicións de última hora, tal e como ven pasando nos últimos meses por falta de médico, leve consigo a anulación das citas concertadas. Tamén vos informamos que pola nosa parte tivemos reunións ca alcaldía e asistencia no Parlamento de Galiza, sendo estas totalmente infrutuosas, xa que claramente preténdese o desmantelamento da sanidade pública. O pobo de Palmeira séntese só ante esta grave situación por parte das institucións que neste momento nos están gobernando. Sentímonos abandonadas, enganadas, con tanta mentira e manipulación por parte do noso Concello. E con isto queremos reivindicar unha asistencia médica presencial e a xornada completa. Temen que esta situación derive finalmente no peche do Centro de Saúde Palmeirán, tal e como aconteceu en Taragoña e Cabo de Cruz. Taragoña e Cabo de Cruz pechouse na pandemia, non se abriu despois da pandemia. E que nós estemos hoxe aquí implica que, porque podería ser unha excusa perfecta, é unha baixa do médico de Palmeira e de súpeto o médico se incorpora e o meten en outro sitio que les consideran que o necesitan máis. Así as cousas, dende a plataforma teñen previsto seguir adiante con novas protestas ata conseguir a cobertura estable e continuada da praza de médico na localidade.